tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa concelleira de Deportes, Belén Vázquez Caseiro. Moi boas tardes, Belén. Hola, boas tardes. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecer a súa presenza neste campeonato. Nada, agradecervos eu e todo que o equipo de goberno do Concello de Chantada e todos os veciños que elixades por terceiro ano consecutivo a Chantada como sede do Campeonato Galego de Karate. O sea, un orgullo, estamos moi agradecidos. O prazer é noso, xa que bueno, nada máis e nada menos que celebrar o primeiro campeonato do ano 2025 aquí en Chantada, xa que sempre nos sentimos moi ben acollidos. Bueno, pois alégrome que vos sintades ben acollidos a pesar do frío que encontramos hoxe aquí, pero bueno, intentamos ser o máis acolledores posible. Pois sí, sen dúbida. Bueno, Belén, en canto a este campeonato, gustaríanos saber un pouquiño cal é a túa opinión sobre como se está levando a cabo a xornada de hoxe. Bueno, eu é o segundo ano que vexo este campeonato e, bueno, desde lexos, cando ves desde fora dices, bueno, un campeonato, porque hai un montón de deportes hoxe, a día de hoxe, e chegas aquí dentro e a verdad que sorprendeste favorablemente porque ves unha organización, unha disciplina nos nenos impresionante, a pesar de que eu non entendo, o sea, o que este deporte en sí non entendo cal é a base, nin as normas, nin o reglamento, entón é máis difícil de entender, pero así a primeira vista é impresionante, impresionante. Totalmente, ademais Chantada é un concello que ten un enorme compromiso co karate galego dende hai moitos anos, bueno, non só co karate, xa que é un concello moi activo deportivamente. E gustaríanos saber que outros deportes destacarías ti no teu concello. Bueno, pois sí, a ver, Chantada, gracias a Iñaki, pois ten o karate moi presente desde fai moitos anos, pero a verdad que no concello a día de hoxe teño un amplo número de deportes que están resaltando. Bueno, hai que poñer en cabeza o fútbol porque o deporte por estrella a nivel mundial, xa non se pode dicir xa de outra maneira, pero en baloncesto estamos moi ben posicionados. E despois xa falando a nivel escolas deportivas, a verdad que este ano estamos moi contentos porque tuvo moito acollido o voleibol, que é unha disciplina que non tiñamos, nunca demos feito equipo e estamos con 2 equipos xa federados. O cross, atletismo cos nenos, está triunfando moito, o sea, está sendo moi gratificante e despois, en general, todo o que deporte de raqueta hai muchísimo. E en adultos, que non é o deporte só para nenos, en adultos timos un grupo de 100 personas practicando deporte, que a verdad que se ves aquí as mañáns o pabellón e ver esta cancha toda chea de xente adulta facendo ejercicios e bailando a ritmo de música, bueno, espectacular. Faiche poñer unha sonrisa na cara aunque non tiñas moitas ganas de reír ese día. Bueno, entonces, polo que podemos escoitar, poderíamos decir que Chantada está no seu auxe deportivo en todas as idades. Supoño que isto como concellera de deporte ten que ser un gran orgullo. Sí, a verdad que para min é un orgullo que este pegando forte o deporte, que a xente cada vez queira practicar máis deporte, que vexan non o deporte como unha actividade física de nenos, que vexan que é saúde, e que é imprescindible practicar deporte non desde que naces, pero prácticamente sí, hasta el final de los finales, hasta que o teu corpo permita, é imprescindible practicar deporte. Entonces é moi gratificante ver que cada vez máis xente se une a facer deporte o sea, sin contar coa edad, o sea, distintamente a edad que teñan, a xente cada vez practica máis deporte. Totalmente, Belén. E bueno, en canto a túa trayectoria deportiva, como xa sabemos, estás pois moi metida no mundo do trail, non? Gustaríanos saber que nos podes contar sobre o trail Heroica Sacra. Bueno, pois o trail Heroica Sacra pois vai este ano pola súa 4ª edición e, bueno, todo o que podo contar é maravilloso porque non é só un trail, non é só unha carreira de montaña, senón que unimos turismo, unimos natureza, unimos moitas historias, o sea, non é só correr polo monte, non é un trail como a calquer outro trail,
ten unha distinción moi grande que é o seu paraxe, a Ribeira Sacra, e poder salir dun núcleo antigo, un casco antigo como é o de Chantada e acabar nunha praia da Cova no concello do Sabiñao, pasando por viñedos, por ríos, regatos e casi non pisar asfalto, porque é moi difícil non pisar asfalto nos trails de larga distancia, pois é un trail espectacular que invito a todo o mundo a que veña a disfrutalo, porque é unha experiencia heroica, como lle chamamos nós, non é un día solo, é unha experiencia para que quen queira vir en familia ten muchísimas alternativas a vir un viernes e marchar un domingo e, coñecer o interior de Galicia, no propio corazón de Galicia, na Ribeira Sacra. E que, sen dúbida, practicar actividade física nun paraíso natural como pode ser a Ribeira Sacra ten que ser todo un privilexio, aparte para vos que atendes aquí ao lado, non? Todos os días. Sí, a verdad que nós a veces perdemos un pouquiño a consciencia e non lle damos o valor que ten porque estamos acostumbrados a velos cada día. Pero a verdad que cando ven xente de fora, que nós procuramos sempre traer corredores, aunque non sea no trail durante todo o ano, facemos saídas e a veces decimos, veña, vamos ao Monte Faro, porque o Monte Faro tamén é espectacular, chegas a un punto onde ves as 4 provincias, é o único punto de Galicia onde ves as 4 provincias, pero a xente chama a atención a Ribeira Sacra e quedase cos ollos aí petrificados vendo o que ten ante os seus ollos, porque son imaxes que quitas unha foto e non sale retratado o que realmente é. Entón a xente queda maravillada do paraíso que temos e quedan con ganas de volver, que é do que se trata, que isto teña un retorno, traer xente que veña a correr a disfrutar e que queden con ganas de volver. Sen dúbida, que, como ben nos indicas, é todo un paraíso, non? É unha maravilla natural a que temos a sorte de disfrutar aquí en Galicia. E, para a xente que non estamos tan metidos no trail, pois temos a imaxe de que é adultos, non? Xente máis adulta e tal, pero, en Chantada, incluso no mes de decembro, tiveches unha actividade para os máis peques con un profesional do trail, que Iván, que nos podes contar sobre esta actividade? Pois timos unha actividade nas escolas deportivas que é atletismo, pero está un pouquiño máis centrada ao cross. De feito, ahora estamos, mañá vamos a Friol, estamos facendo un circuito de cross no sur de Lugo, empezamos o fin de semana pasado en Chantada, e este domingo vamos a Friol, e vamos a Sober, a Sabiñao, a Pantón, a Carballedo, e a Portomarín, a Taboada, somos 8 concellos, entón estamos impulsando un pouquiño estes deportes minoritarios en nenos, porque o trail e o deporte no monte empezalo a practicarse a unha edad máis madura. Entón, o que estamos intentando é que os nenos practiquen deporte no monte e lle collan cariño ao monte e o cuiden, lle collan ese cariño que lle timos nós, os que practicamos trail, e que o que queremos é que cuidar o monte, abrir camiños ancestrales que están cerrados, recuperalos, non só para correr neles, senón para cuidar o monte, porque é preventivo pos incendios. Entón, iso que lles transmitimos un pouquiño aos nenos, que aprendan a amar a natureza, e disfrutando, porque les gusta lles correr, entón que aprendan a correr polo monte. E en diciembre veo Iván Sangiao, que como tú ben dixeches é a alma da Federación de Atletismo de Trail Running, e veo a darlles unha clase maxistral aos nenos que quedaron enamorados de Iván, porque a verdad que ten unha man especial pos nenos, é un crack correndo no monte e organizando todo o que teña que ver con trail, pero a verdad que me sorprendeu cando vin cos nenos, porque foi maravilloso, os nenos quedaron enamorados e con ganas de que volva, que esperamos que agora en marzo, abril, volverá a darlles outra clase, aproveitando xa que temos máis horas de luz, e faralles unha clase magistral para que os nenos, sigan collendo ese cariño ao monte, e a verdad que o estamos conseguindo, estamos moi contentos. Totalmente, Iván é todo un profesional e, co amor que ten hacia o trail e hacia os nenos, tivo que ser unha actividade super bonita, transmitindo todos estes valores, como nos estás indicando, tan importantes, non, de cuidado do medio ambiente, da natureza, que ao final é o mundo no que vivimos. E, supoño que esta actividade tan enriquecedora tivo de significar moitas cousas na túa vida. Que nos contarías sobre a túa trayectoria polo trail? Eu empecé un pouquiño de broma, correndo no monte. A primeira carreira que corrín foi no Courel, para min é a montaña por excelencia de Galicia,
enamoreime do Courel, enamoreime de correr pola montaña, disfruteino muchísimo, e a partir de aí, isto foi no 2015, a partir de aí, bueno, pois empezás a correr trails, vais en equipo, vas cos teus compañeiros, eu iba ca miña compañeira sempre, e bueno, empecé a amar o monte, a disfrutalo e a apreciar o que tiñamos realmente en Galicia, porque non era consciente da riqueza que timos dos montes e das montañas tan maravillosas e que ojalá que todo o mundo aprenda a velo así para cuidalas e para prevenir esa mala sorte que timos cos lumes, que aunque bueno, en Galicia por ahora levamos uns anos que non nos podemos queixar, pero bueno, sempre todo é mellorable. Entonces, pues bueno, empezamos esa trayectoria a facer todos os trails de Galicia que había por haber, hasta que, bueno, fai 3 anos eu tuve que parar por unha enfermidade e estuve en parada pois 2 anos. Ahora empecé a volver a practicar deporte un pouquiño xa a ritmo xa máis avanzado, xa me apuntei a un trail de 101, vou a Ronda o 10 de maio e estou entrenando a tope por todos os montes que podo encontrar por Galicia, por os de Chantada e por todos os sitios, para entrenar e non cansarme do mismo sitio. E nada, recomendo ya a todo o mundo eso, sigo insistindo, que non só os adultos temos que practicar e andar polo monte, cos nenos tamén é importante que os pais acompañen os nenos ao monte, a sendeiros, hai muchísimo senderismo, hai moitas rutas abertas e marcadas para disfrutar e para que os nenos lle collan ese cariño, que non sea solo fútbol. Totalmente, Belén, totalmente. Bueno, de seguro que todos os nosos karatecas e as súas familias aproveitan o paso por Chantada pois para visitar todos estes lugares maravillosos que temos aquí no seu concello, Belén. Bueno, xa por último, como ano pasado tamén estivemos aquí contigo en Chantada e falamos un pouquiño dos teus obxectivos como concelleira de deportes, que era mellorar as instalacións deportivas e mesmo crear outras novas. Como pensas que vai este proxecto desarrollándose? Bueno, a ver, cando empezas en este mundo da política pareceche que todo é máis sinxelo e máis fácil de levar a cabo. O proxecto que eu tiña, que era mellorar instalacións, está indo, pero bueno, non vai ao ritmo que a min me gustaría, pero bueno, sí que está todo encamiñado a mellorar. Este ano, de feito, ahora vanse a empezar a facer melloras tanto nas piscinas como aquí neste mesmo pabellón, no campo de fútbol, na cancha de tenis. E que, a ver, pasa que en Chantada timos un montón de espacios deportivos de fai moitos anos e agora, bueno, pues están vellos e entonces as reparacións son máis das que previsiblemente contabas. E, bueno, son edificios vellos que teñen moitas cousas que remendar. E eu son máis partidaria de acondicionar as que temos que a facer novas por ahora, pero, bueno, sí que está en proxecto e aí estamos buscando camiño para facer un novo campo de fútbol, que xa está aprobado e todo, pero, bueno, faltannos moitos pasos aínda por facer. E, bueno, tamén está aí en vista un posible rocódromo a mellor a corto e medio plazo e, bueno, despois a mellorar as instalacións que hai e ir facendo pouquiño a pouco. Claro, son moitas cousas, non? A veces o ritmo non é tan rápido como que nos gustaría, pero, bueno, esa implicación de todos os concelleros, como ti, Belén, como os demais compañeiros que vos preocupades por estas instalacións deportivas, de seguro que no próximo ano, cando voltemos aquí a Chantada, se nos volvedes a invitar, seguro que vai todo moito máis avanzado. Sí, home, espero que po ano haxa xa melloras feitas e estarán melloras aínda por facer seguramente, porque, bueno, é o que digo, non é tan fácil como parece, son moitas instalacións deportivas as que timos en Chantada, un concello pequeno e os recursos económicos son os que son, entonces, bueno, vas atallando a medida que podes, vas priorizando e, bueno, sí que este ano teño que decir que hai moitas prioridades en amaños das instalacións deportivas e si se vai a facer unha notable arreglo de todas elas. Seguro que sí, Chantada pues podemos decir un concello que está en inmenso progreso, ¿no? Podríamos decir.
Sí, bueno, non sei se inmenso, pero sí que está progresando favorablemente, non só no ámbito deportivo, sino no resto todo. Timos un casco antigo hoxe que é envexable e, bueno, moitas outras cousas que non veñen ao caso aquí agora a nombrar, pero, bueno, sí que estamos facendo cousiñas, pódense facer moitas máis, todo é mellorable, pero, bueno, vamos no bon camiño e a verdad que todos moi implicados en que Chantada mellore, en que Chantada teña novas instalacións, tanto deportivas como culturales, como, bueno, socioculturales en general, e as melloras do rural, do urbano, non centrarnos solo no urbano, tamén pensar que Chantada é un concello que vive do rural moito, entonces timos moito que abarcar, porque o rural está moi expandido, o sea, son concentracións de poblacións que están moi separadas, entonces é máis difícil de poder chegar, pero estamos no bon camiño, estamos facendo moitas cousiñas, non todas as que queremos, pero sí que encamiñadas todas, e priorizando o máximo o que é máis urxente. Claro, por suposto. Bueno, xa pola nosa parte, na Federación Galega de Karate, gustaríanos pois agradecerche todo o apoio que o voso concello sempre nos brinda a Federación Galega de Karate. Bueno, tamén agradecerche a túa presenza hoxe aquí, a pesar do tempo, non? Que estas baixas temperaturas non axudan. Agradecemosche moito a túa presenza neste campeonato galego absoluto e de clubs. Bueno, novamente gracias a vos por traer por terceiro ano consecutivo a Chantada, por pensar en nós encantados de que veñades, seguiremos intentando colaborar e que sigades vindo aquí e que o ano que ven que sea a cuarta edición do Campeonato Galego en Chantada. Eso esperemos, o prazer é noso, Belén, así que, bueno, moitísimas grazas pola túa entrevista. Moitas gracias a vos.